leftovers on the counter. Empecé a notar así un pouco de caída cando tiña 20. Opereime en maio de 2024. Foi unha intervención de ao redor de 9 horas. O que é un pouco máis complexo é o posoperatorio, porque tes que estar durante 7-10 días dormindo sentado. Empecé a subir os vídeos e a verdade é que tiveron moi boa acollida. Houben que era moito o medo que dirán, pero ao final é para ben, é para estar máis cómodo con un mesmo. Pois acabades de coñecer a Álex, que ten 27 anos e o ano pasado someteuse a un inxerto capilar. Como ben dicía, el comezou a perder o pelo aos 20 anos e xa non era algo estético, senón que lle estaba xerando realmente un problema de inseguridade. Entón, el decidiu facer ese inxerto. Eso sí, antes, pois moita xente, moitos homes, ian a Turquía a facerse ali os implantes, pero despois, cando volvían para Galicia, cal era o problema? Que tiñan que acudir os sanitarios de aquí pois para facer as curas ou por se tiñan algún tipo de problema. Non podían recurrir á persoa que lle fixera o inxerto. Por eso agora cada vez máis estánse quedando para facerse aquí as operacións. E moito ollo porque Álex, claro, para operarse el, pois, el botou contas. El fixo comparacións e dixo, pois, calidade-prezo, o que máis me compensa é quedarme aquí, e operouse en Córdoba. Sen dúbida, estamos falando, ollo, que é unha operación estética, non é que se cura a alopecia ni moito menos, pero efectivamente as clínicas daqui, as clínicas galegas, cada vez son máis buscadas porque ofrecen máis garantías e os clientes preferenas. Mirade, hoxe visitamos unha clínica en Pontevedra e ali a doutora Amaro dinos que entre 3.000 e 4.000 euros xa hai tratamentos para lucir un pelo maravilloso. E o que é máis importante, que noutras partes do mundo non dan un seguimento para que non haxe ningún tipo de problema. Mirade. Compañeiros, cada vez hai máis persoas, especialmente homes, que deciden facerse enxertos de cabelo, pero Turquía cada vez é un destino menos desexado porque en Galicia e en España cada vez hai máis sitios onde facelo. Sí, hemos visto que hay una tendencia creciente a que los pacientes cada vez más se operen en España, porque realmente nosotros les ofrecemos la posibilidad de hacer un seguimiento a largo plazo, ¿vale? Porque no olvidemos que la alopecia es una patología que es benigna, pero que te acompaña durante toda la vida, con lo cual no solamente es necesario un injerto, sino que también es necesario un tratamiento que lo acompañe. El injerto en sí sería un parche estético. Vale, pero si no tratamos el pelo nativo que tenemos, lo seguiremos perdiendo. Además de eso, pues les aporta más confianza, más seguridad, hay más garantías legales, también si lo hacemos en España. Y a ver, quieras que no, pues te enteras perfectamente de lo que te estamos contando porque te hablamos en castellano. Tenemos pacientes que se han hecho el injerto en Turquía, algunos que venían después de habérselo hecho a lo mejor hacía un año, otros que han venido al mes siguiente pidiendo un seguimiento, pidiendo tratamiento y diciendo que realmente que no les habían informado adecuadamente de cómo tenían que ir haciendo todo el proceso. ¿Cómo funciona ese proceso? El día de la cirugía vienes aquí, hacemos el diseño de tu cirugía, pasamos al quirófano y más o menos la intervención dura unas 6-8 horitas, ¿vale? Hacemos la extracción siempre pelo a pelo, se llama técnica FUE, la que nosotros practicamos, y después el pelo se extrae de la zona donante, que suele ser la zona occipital, la zona posterior de la cabeza, y se injerta en todas las zonas en las que tenemos falta de densidad. ¿Canto vale? É moi caro enxertar pelo. A ver, el motivo por el que mucha gente se iba a Turquía realmente era que tienen unos packs de cirugía de todo incluido, que son bastante baratos, pero ahora en España cada vez los precios son más competitivos. En nuestro caso, los precios oscilan entre los 3.000 y los 4.500 euros en función del pack de cirugía. Hace unos años es cierto que hacerse un injerto era como algo muy raro, muy excepcional, también los precios no ayudaban, pero es que ahora mismo está a la orden del día. Realmente supone un cambio, sobre todo a nivel de bienestar emocional para los pacientes, mejora muchísimo la confianza, la autoestima, les da muchísima seguridad. Muchos pacientes nos dicen que se ven rejuvenecidos y que les anima eso además a adquirir una serie de hábitos de mejora en su vida diaria, porque hay pacientes que nos cuentan que incluso no se ponían en las fotos, no salían de casa sin la gorra o sin ponerse una prótesis, o sea, una serie de rituales que tenían para intentar camuflar la alopecia, que pueden empezar a llevar una vida como cualquier otra persona. Pois teño 27 anos,
Empecé a notar así un pouco de caída cando tiña 20. Ao principio era así un pouco máis que falta de densidade e tal, pero pouco a pouco, co paso dos anos, fun notando que cada vez pois tiña como máis recesión na línea do pelo. É inevitable compararse con outras persoas da túa idade e tal. Dábame un pouco de inseguridade, a verdad. No 2023 empecé a mirar así algunhas opcións en Turquía, algunhas opcións tamén así en Galicia e algunhas a nivel nacional, buscar un pouco por redes sociais. Os prezos en Turquía son un pouco máis económicos, se incluen todo, quitando o desplazamento, os avións, a maioría o que che dan, penso que son 2 ou 3 noites ali nun hotel de 4 ou 5 estrelas, todo incluído, pero ao final é prácticamente o mesmo que o que che costa unha operación aquí a día de hoxe en España. Decanteime por facelo en España, por prezo era moi similar, pero dábame máis tranquilidade, máis seguridade, ter unhas garantías, digamos, médicas, e ao final os resultados que podía ver nas redes sociais da clínica convenceronme o suficiente como para tomar a decisión de facelo aquí. Opereime en maio de 2024, foi unha intervención de ao redor de 9 horas, non doe nada. O que é un pouco máis complexo é o posoperatorio, porque tes que estar durante 7-10 días dormindo sentado, tes que regar a cabeza cun suero cada 20 minutos, máis ou menos, para que quede o mellor resultado posible. Cando eu estive investigando, non había moitos testimonios, non era moi claro, as dúdas máis comuns, ao final, penso que xurden da desinformación. Empecé a subir os vídeos e a verdade é que tiveron moi boa acollida, centos de miles de visitas, sobre todo en TikTok. A raíz desto escribiume moita xente, eu vin que era moito o medo que dirán, é algo un pouco tabú, pero ao final é para ben, é para estar máis cómodo con un mesmo. Pode dar un pouco de medo así ao principio e tal, pero a verdade é que para min foi unha decisión totalmente acertada, que non o pensen, porque sínteste outra vez como máis xoven e con ganas de fazer máis cousas. Bueno, falando de operacións, ben sabemos que todas as operacións teñen o seu posoperatorio e un proceso de recuperación. E xórdennos dúbidas, Yaiza, porque claro, se por exemplo facemos unha operación estética, podemos collernos unha baixa laboral no caso dun inxerto capilar? Pois mira, o inxerto capilar habería que estudalo, pero mirade para este titular de aquí que é ben curioso. Unha baixa laboral por unha operación de cirurxía estética. É posible? Pois máis ou menos, porque hai un caso dunha muller de Granada que xa vos adianto que loitou aí para ver se daba conseguido esa baixa